Son Víctor Peroja e dedícome a cosechar mazás para sidra no concello de Astrada, Pontevedra. Isto surdiu a finais dos anos 90 por motivo de que estaban abandonadas as fincas. Anteriormente dedicábanse ao gando, pero era un gando moi pequeno, eran poucas vacas, entonces ao final xa non daba rentabilidade porque eran moi pouco terreno e decidimos pasar ao cultivo de froita, sobre todo froita de sidra. Ahora mismo estou contando ao redor de 8 hectáreas, non chego, 7 e pico. Antiguamente, xa na época dos abuelos, bueno, como aquí en todos lados, facíase sidra para beber, e entonces tamén se facía vinagre. E o que se chamamos ahora mosto ou zumo, eles chamaban ya de sidra mosta. Entonces, facemos os tres procesos, facemos mosto, pero para iso utilizamos un autoclave para que se conserve, senón fermentaría, e o que queremos deixar que fermente, facemos sidra, e esa sidra, se deixamos evolucionar, facemos vinagre. É un proceso natural. Comercializámolos en tiendas de cercanía, básicamente. O sea, tendas de ultramarinos, tendas gourmet e aquí directamente, a través de visitas, que temos visitas na temporada de abril hasta setembro, hasta principios de setembro, temos visitas e esas visitas, pois a xente sempre tamén merca algúns produtos, aparte de degustalos. O sea, en outubro arrancamos ca campaña de recollida. Despois facemos a elaboración, xa no mes entrados casi en noviembre, e despois nada, despois hai que deixar que a sidra veña sola, que eso chegaría en abril, e despois disfrutala. Os 3 primeiros anos foron de conversión e despois decidimos decantarnos por darlle un pouquiño máis de valor á mazá. Outra cousa é que a xente non la valore, pero ainda é outro tema e outro camiño, que valoren máis o ecolóxico, ainda falta moito camiño por diante. Pero, bueno, nós confiamos nesa faceta, desde o comezo. É como darlle unha categoría máis. A mazá é unha cousa, tampouco ten un valor, non é como outras frutas que xa teñen un valor engadido, a mazá non o ten, entonces o ser ecolóxico dalle un engadido de valor máis. Notase totalmente, outra cousa que a xente o sepa apreciar, non? A ver, ao final é unha sidra natural, é unha sidra mazá está viva e incluso pode volver a fermentar. Manterme aí, porque se medras moito, pois perdes a esencia e non lograrías facer unha cousa artesanal, porque ao final somos tamén artesanales, entonces se medras moito xa non sería isto.